Tiziano Benz. Costiniano. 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 Giustiniano Dance. Tiziano Benz. Costiniano. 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 Nós estamos tocando, dixo, hostia, ahora que Deus reparta sorte, estáse acabando o mundo, pois encaixa perfectamente, o sea, parece que foi Dios, nunca mellor dito, está o arrejo feito para o vídeo que vos quero introducir agora mesmo. Levamos unhas semanas así bastante intensas co tema demoníaco, diabólico, non? Empezou Miguel Bosé, que foi el primer don diablo que houbo en España. Despois continuou o cardenal Cañizares, que cantar cantaba, pero canta menos que seu sobriño, o porteiro. E agora continúa o presidente, o director, ou non sei que, da Universidade Católica de Murcia, a UCAM. Tiempos de coronavirus, de sufrimiento. ¿Por qué permite Dios esto? ¿Es voluntad de Dios? No. Las fuerzas del mal, las fuerzas oscuras del mal. En cada generación aparece el anticristo y aquellos que le sirven con gran poder, queriendo usurpar el nombre de Dios. Miedo a obrar el mal, miedo a causar daño a otros, pero no miedo a hacer el bien. Nunca el mal triunfará sobre el bien, jamás. No puede. Las tinieblas no pueden sobre la luz. Nunca podrán, porque ya en la Olimpiada de Londres se anuncia el coronavirus. Aquellas imágenes de los féretros, ya entonces, porque Bill Gates, Soros, anuncian hace años que se avariciaba el coronavirus. ¿Cómo ha venido esto? ¿Con qué motivo? Y quieren también controlarnos cuando se encuentre la vacuna con un chip a cada uno de nosotros para controlar nuestra libertad. ¿Pero qué se han creído? Esclavos y servidores de Satanás. No les tengáis miedo. Mira, puta, o cabrón sácalle unha S a Soros e métella a chip. Soro e chis. Pero este señor é o presidente da Comunidade de Murcia, non? Da Universidade Católica de Murcia, a UCAM, non sabes? Que había o equipo de baloncesto de Murcia, era UCAM, sí. UCAM. Este é o presidente da universidade. Unha puñetera maravilla, tío. Joder, de Murcia. A verdade é que... Isto lévanos un pouco, non, ao tema que estamos tratando hoxe de We Love Touriñán, non? Un tipo tocado coa gracia divina, pero, a súa vez, un tipo que ten un chis dentro do seu corpo que é o que o fai o ser, bueno, pues eso, especial, ser candidato a presidente da Xunta, un tipo que trascende, que vai máis alá do divino e do humano, ten un chis, o Touriñán ten un chis, a xente non o sabe, de feito ten na cacha dereita, e bueno, para nada diabólico, non? El ten un chis, pois, benigno, non? Neste caso, bueno, que o fai tan especial e tan bo cómic. De todas formas, este señor é presidente da Universidade, non? Murcia. Sí. Cantos casos de contagio tuvo Murcia? Era unha das que tiña moi pouquiños, non? Cando estaba todo Sí, este foi tema. Sobre todo ao principio tiveron así bastantes con xente que veu á playa, non? O sea, claro, era eses primeiros días, pero que automáticamente pecharon todo eso e dixeron, mira, aquí os quedáis. E aí goberna Vox, non? Non é Vox en Murcia. Eu creo que é unha coalición. Coalición. Ben, creo que o meteorito vai caer por Murcia, me parece. É que estaba comprobando por aquí. Esos son os datos que nos chegan ahora mesmo. Atención, me pon atención. Atención, perro. Ben, pois Cuidado co sí. can, o teu can. No, pois este tipo, pois a verdade é que, bueno, a mí me gustaría que fose un chiste, pero non é, é un loco que está aí, que están metendo mierda e están falando de ciencia ficción, como é prácticamente do que falan todos estos, non? E bueno, pois ala eles están instalados aí nesas cúpulas de poder, son eles realmente o peligro, eles son Satanás. Pasa que Satanás é tan poderoso que incluso os cégaos ante esta evidencia que eles son o mesmo Satanás. Pero bueno, arderán con él alí. E nada, esta, pois nada, pois Hostia, que serio te pos, Marcos. Sí, Nunca te vi tan serio, nunca te vi tan serio. Son xente Estou totalmente de acordo. Dicía o Son xente impresentable que a verdade é que eu estou cansado de como, no, es que hai que respetarlos, no, hai que respetarlos, no. Esa xente fixo moito daño e está facendo moito daño con ese tipo de comentarios. E entonces, pois, me dá igual. A min, que un señor de que traballa nunha parroquia e traballa en Cáritas, pa min ten todo o puto respeto do mundo. Pero un impresentable como este que vai cunha corbata que vale máis que todo o que gana toda esa peña, venga, vete a tomar por el culo, punto. E así eu digo, e xa está. Moi ben dito. Decía o outro día, por esta liña, decía outro día Jorge Fernández Díaz, ex-ministro con Rajoy, decía que o Papa Bieito XVI, Ratzinger Z, dixéralle que Dios lle transmitira directamente que o demo quería atacar a España, bueno, pues despiadadamente, non? Porque o demo estaba detrás de todo o movimento independentista. Sí, y que atacaba, y que el diablo ataca a los buenos. Ataca a los buenos, a los mejores. A los El diablo mejores. ataca a los mejores, Jorge Fernández Díaz. Por eso quiere atacar a España. Claro, home, non terá cousas que facer ese señoriño como pa ver atacar a España. Vou imaginando ao diablo. Satán uns roba. Satán ens roba. Roba. Satán ens roba. Satán ens sube aos coches e monta manifestación. Aí está. Live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. En que transformou Cristo o viño das bodas de Canadá, como dixo a señora do outro día? E teño varias opcións: Mata Romera, Ramón Bilbao, o clarete de Puscas ou Barrantes. Home, convertiríao en Barrantes, supoño, non sei. Eu, non sei, un Rioja, un Ramón Bilbao. Un Rioga. Rioga. Un Rioga. Vale. Eu penso que é un clarete para deixar contento a todo o mundo, non? No, Hai xente que quere blanco, tinto, pois polo medio, polo medio. Joder, pero eran as bodas de Canaán, era un acontecimiento que pasou a historia, sería un viño bo, joder, non vas poñer un Ramón Bilbao, que é unha mierda, non vas poñer aí un... Terás que poñer Bueno, un pero era de familia humilde, non as bodas Portugal del Canaán, pero... Pero aí estaba Cristo pa dicir... Pois era señorío del Calvario. Señorío del Pero, a ver, vamos a analizar unha cousa. Cristo fixo milagros, non? Fixo milagros, pero tamén era un pouco rácano, porque cantos anos viviu Cristo? 33 anos. E en 33 anos que fixo 20 milagros, Escollía moito, é dicir, había que convencelo moito, pa que fixera un milagro. Non lle tocou nin a milagro por ano, joder, que dis ti, Dios, se podes facer milagros, pois fainos continuamente, joder. O demo fai o mal todos os días, en cambio Cristo, non, fago un milagro cada 2 anos, home, si non me jodas, tío, que... Era autónomo, era autónomo. Eu non estou de acordo. Era autónomo, Eu isto é como se me dis que un médico cantos opera por... Morreu con 70 anos, cantas operacións fixo? 30. O sea, se ten 70 anos, terá unha formación que lle levaría uns 30 anos. Pois Cristo tivo unha formación que marchou para Egipto a formarse cos mellores. Sí, bueno, sí, pero unha vez que colleu a habilidade, podía facer milagros continuamente, joder, non? Pero os que fixo foron, sabes, non fixo cremita. Foron cremita. Fixo cousas de No, cando multiplicou, Cando multiplicou os panes e los peces. Multiplica churrasco, carallo, non multipliques o peixe. Quen quere peixe, joder? Multiplica churrasco, multiplica o que sei o viño. Non é costume en Palestina de comer churrasco, Pedro. Tes que situarte no contexto. No contexto geopolítico, ali non comen churrasco. Non está claro de Lázaro. No. O de Lázaro non. Claro, de Lázaro que inde por riba fexo o milagro e tivo que dicirlle, levántate, joder, pois da igual, que cando ti queiras andas, pero non xa mandando, sempre mandando. No, a mí Cristo non me... Non é santo de tu devoción, a lo mejor. No. Parecía moi cara dura, eh. Tú le cruzabas la cara a hostias.